Moi boas, chámome Lucía Aldao e son poeta. O motivo desta mensaxe é o de animarvos a falar unha lingua que de sobra sabedes e que ademais escoitastes toda a vida. Así que a cousa non pode ser moi complicada. Trátase de 21 días co galego. 21 días e os que queirades, será por días. Tamén vos animaría a falar chinés ou alemán, pero sei que iso é máis complicado. Isto non o é. Se ao final da experiencia alguén explota polo aire, por favor, dádeme aviso e eu repénsome o de falar nesta lingua nosa. Senón, cal é o problema?